O opósito de pescadores de Carreira a Guiño a aproximación histórica ao litoral de Arousa Norte. Baixo este título agóchase un exhaustivo labor de investigación sobre os primeiros anos de vida desta entidade, dende a súa fundación en 1924, constituíndose como principal motor económico e social da parroquia. Cando empezou, pois, realmente pois era o que había en Aguiña, en Carreira. Aguiña prácticamente non era nada, quero dicir, a nivel casas nin infraestructuras, e bueno, Carreira, pois, como opósito, pois empezou a cofradía de opósito de pescadores de Carreira e Aguiño, e bueno, é unha trascendencia de historia, pois, moi bonita e ao mesmo tempo, pois, que hai que recordar. O seu autor, Daniel Bravo Cores, en colaboración co coordinador da publicación, Ciprián Rivas, e o fotógrafo Antonio Parada, repasan nas páxinas deste libro os fitos máis destacados da confraría ata o ano 1944, no marco dunha investigación pioneira sobre unha organización mariñeira que naceu como opósito e converteuse posteriormente en confraría e pode servir como base para futuros estudos. Este libro, ademais de ser unha obra de arte feita por Daniel Bravo, historiador, que foi nomeado Percebero de Honra aínda o ano pasado, pois ao mesmo tempo pois é unha persoa entrañable, un investigador histórico e ao mesmo tempo pois ten raíces moi directas de traballar seu pai aquí no pósito da cofradía. Entonces pois foi algo que fomos labrando, traballando con Ciprián Rivas, o catedrático Ciprián Rivas, que é o que está aí aquí ao meu carón, é o que está levando, por así decirlo, o peso de prácticamente todos estes acontecimentos. E bueno, ao final, pois entre o que uns e outros, pois logramos facer este libro que creo que axudados coa Consellería do Mar e a Consellería de Cultura tamén, e ao mesmo tempo pois tamén o Concello está aí tamén para botarnos unha man, creo que é algo que nos une a todos e ao mesmo tempo pois vai a quedar en historia e culturalmente vai a quedar aí no noso pobo, claro. Nesta primeira tirada publicáronse uns 700 exemplares do libro, que será presentado mañá a partir das 5 nun acto aberto a toda a veciñanza, o que asistirá tamén a Conselleira do Mar. A confraría agarda edición de novos exemplares grazas a unha achega da Consellería de Cultura, co fin de que toda a parroquia teña acceso ao xerme da súa historia. Que podan non solamente chegar a cada casa deste pobo, mesmo do pobo de Carreira ou Ribeira, senón que tamén podan salir un poquinho das nosas fronteiras, porque é algo que non só a nivel cofradía de Aguiño, senón a nivel confradías, é onde podemos ver cal é a historia das cofradías, que prácticamente son similares, o que facían as cofradías, hasta onde chegaron as cofradías. Este é un libro que dá pé a dous máis, realmente, non?